Aínda non escoitei o tema de Terra de Tanxugueiras que van a presentar para ir a Eurovisión. Teño moitas ganas e polo que me dixeron creo que isto merece un directo, así que vamos alá. Bueno, rapazada, eu non sei a vos, pero a min teño as lágrimas casi nos ollos, non xa tanto polo que pode ser o tema, que está espectacular, sempre con moita forza e con moitas raíces, espectacular. Tanxugueiras, Aida, Sabela, Olalla, polo que significades, ánimo, veña, aí estaremos apoyando, forza, porque o que nos facedes sentir é moi forte. Unha apertiña, gracias, chao.